Grupo Noya de Automoción patrocina este programa. Saudos de novo, estamos xa de volta en tempo de preguntoiro. Lembrarán hai uns días que lles falábamos no noso tempo de novas dunha conferencia que ofrecía o catedrático de Historia da Arte da Universidade de Santiago, José Manuel García Iglesias, no Paraninfo da USC. Nela falaba dos contidos do seu próximo libro que vai levar o título de Minerva, la diosa de Compostela. Chamounos a atención o título, chamounos a atención o contido e queremos afondar hoxe un pouco máis neste asunto da man do seu autor, José Manuel García Iglesias. Boa noite. Hola, boa noite. Dicía que nos chamou a atención, en primeiro lugar, ese título, Minerva, a deusa de Compostela. Sabíamos que tiñamos un apóstolo, faltábanos isto de saber que tamén temos unha deusa, non? Ese é o xogo, temos un apóstolo e temos unha deusa, que ten moito que ver ca universidade, ca sabiduría en xeral, dunha cidade que ten 500 anos de historia universitaria. Entón, a pregunta primeira que me fixen foi cando apareceu Minerva en Compostela. Evidentemente, Minerva tuvo que estar aquí dende o primeiro día, eso está claro, pero físicamente, en relación coa nosa universidade, era outra historia, non? E entón eu empecé a pensar como esa Minerva que estaba originariamente en riba do que hoxe é a Facultade de Xeografía e Historia, que era o edificio central da universidade, como chegou ata aí, cal foi a idea originaria para que se colocara en tal lugar. Claro, nunha cidade fundamentalmente eclesiástica, nunha cidade onde en riba dos edificios están San Martín Pinario, quero decir, Santiago en riba do Concello, en riba da Catedral, de pronto unha deusa en Compostela. E claro, eso pasa por 1802, 1803, de cando ven a idea. Pois atopeime nunha traza dun arquitecto de 1798, pois que había xa unha idea de poñer en riba do edificio que se estaba a facer da universidade, pois dúas figuras, que estaban as dúas como tenantes, acompañando a un escudo que eran unha, Minerva, e outra, a Elocuencia. Eso en 1798 óptase moi pronto por Minerva, porque xa digo, 3-4 anos despois, pois José Ferreiro ten o encargo por parte do claustro da universidade de poñer aí esa figura que naquel momento nesta cidade tuvo que ser algo absolutamente rompedor. Nacea así, digamos, que a universidade moderna en Compostela. Esa era a primeira chegada. Entón, o libro, a conferencia, xira en torno ás veces que esta deusa nos apareceu en Compostela, ou está aí en Compostela, non? Entón, a segunda ocasión pasa uns anos despois, cando no ático, na parte da portada da universidade, aparece Minerva, pois coronando, como deusa da sabiduría, coronando a 5 rapaces universitarios. Entón, esa era a segunda pregunta, bueno, por que 5 rapaces? Porque nós, como universidade, vimos de 5 facultades. Entón, esas son as 5 facultades, os 5 estudos que por aquel entón, xa estamos en 1902, 100 anos despois, que por aquel entón, pois, estudian en Compostela. Había entón 3 facultades maiores, que eran ciencias, era dereito, era medicina e era filosofía. Eran as 3. Despois hai 2 máis e suman con ciencias e con farmacia todo o conxunto. As principales, quero dicir, eran farmacia, era farmacia, medicina e dereito. Eran as 3 importantes. As outras 2, filosofía e ciencias, eran as complementarias. Esos son os 5 estudios primeiros que hai en Compostela e aí, digamos, que xurde a segunda deusa. Que faen coa primeira? Pois, naquel momento, alevan o claustro de San Clemente. Aparece no claustro de San Clemente. Por que no claustro de San Clemente? Porque naquel momento en San Clemente estaba a Real Sociedade Económica de Amigos do País. De alguma maneira foron os guardianes de aquel grupo escultórico feito por Ferreiro de unha maneira tan notable, tan salientable. Ali estuvo bastantes anos, ata que no ano 1964 púxose en riba da Facultade de Ciencias. Así acaba ese periplo. É curioso, como sempre, que se vai un Compostela ou en calquera outro lugar, un edificio máis ou menos discutible, hai debate.
naquele momento, en 1902, houve debate. Había unha parte dos catedráticos da Universidade de Santiago que querían que seguira Minerva en riba da nosa Universidade Central e outros que non. A Sociedade Económica de Amigos do País, o Concello de Santiago, posicionáronse en favor de que ali estuvera para sempre a nosa deusa e tuvo que marchar. Esa é a historia desa. Pois o seguinte paso que se estudia neste libro é como hai outra terceira deusa de Minerva, que é a que centra todo o que é o conxunto do Paraninfo da Universidade, que foi o tema que fundamentalmente tratei na conferencia da que me estás a falar. No Paraninfo, ademais, non? No Paraninfo, si, esta era a cuestión. Isto xurdiu, curiosamente, cando un presenta un libro nun determinado marco, un pensa un pouco en como encuadrar o tema, non? Entón, fai un ano, máis ou menos, presentei no Paraninfo un libro meu que se chama Santiagos de Santiago, e naquele momento foi cando empecé a mirar con outros ollos o Paraninfo. Entón, esta conferencia ten detrás casi un ano de traballo, a efectos de decir, bueno, por que o Paraninfo? Porque naquele momento xa hubo unha serie de cuestións, naquela preparación dunha presentación dun libro, unha serie de cuestións no Paraninfo que me chamaron moitísimo a atención e que pasaran prácticamente desapercibidas. Porque, claro, cada quen ve os espacios dende a súa profesión, e eu, lóxicamente, os vexo como un historiador da arte que intento recuperar, digamos, co sentido que tuveron originariamente os espacios. E isto foi o que, en definitiva, intentei eu facer co Paraninfo. E aí entran dúas cuestións. Entra, por unha parte, a cuestión do estudio, digamos que obxectivo, se pode falar de obxectividade, do Paraninfo, o que é a hipótesis de traballo de ata onde pode chegar ese contido. Hai como dous niveis de explicación do Paraninfo, un, se se quere, máis basado no dato, no obxectivo, e outro basado máis na suposición, que é a terceira parte deste traballo, desta exposición. É que sempre adoita ser a máis atractiva, non? A parte da suposición. É a parte máis atractiva. No fondo, a cuestión ven a ter as tres partes clásicas dun relato, unha introducción, un nudo e un desenlace, non? E na parte central é onde está a argumentación importante, fundamental, os datos obxectivos de como se fixo ese Paraninfo. Ese Paraninfo se fixo nun lugar que xa era preexistente, había ali un espacio construído. O que sí é curioso, e esta foi unha cuestión que puden estudiar o Paraninfo, é que ese espacio foi feito dunha maneira distinta, non era así originariamente, a nivel de acceso, sobre todo. Se accedía por un lugar diferente, non había as tres portas que hoxe dan o que é o claustro da universidade, e entón era un espacio totalmente diferente, un espacio en escuadra, que se entraba por o que era naquele momento unha sala de profesores, que é a actual aula 15, de tal forma que se entraba por un espacio menor, a nivel de vestíbulo, e a partir da cabeceira dese espacio do Paraninfo, un se introducía xa no que foi o que en principio se chamou Salón de Actos. De tal forma que nesa parte do edificio, nesa parte que mira cara ao mercado de abastos, que mira cara á parte norte da cidade, nesa parte había nada máis que dúas cuestións no que é o edificio universitario. Unha biblioteca na parte do primeiro piso e o que iba a ser un salón de actos que foi o Paraninfo, que agora é o que en realidade se recrea. Esa era a cuestión a estudiar e a ver que era o que nos podían contar nese lugar. E dicía vostede que, bueno, pues afondaba no terreo das suposicións, cales son as hipóteses logo? Bueno, hai unha cuestión, hai unha serie de cuestións que son obxectivas, é dicir, en principio, no teito do Paraninfo existen tres grandes espacios que son ceos, espacios que están neles representada Minerva, en un deles, no central, unha vez máis Minerva, centrando todo ese templo da sabiduría. A unha parte atópanse unha representación do que é o mundo da pintura, o mundo da poesía, o mundo da música, a través dun arpista, e na outra parte aparecen xa o que son, o que dicía antes, o tema da medicina, o tema, pero en base ao que é a ciencia, o que son as letras, o que é a filosofía. Bueno, falaba vostede na súa conferencia, bueno, pues, nese aspecto das hipóteses, tamén, bueno, pues, dado o papel da masonería, non? Na Universidade de Santiago. Efectivamente, bueno, isto hai que colocalo no seu tempo para entendelo ben. É dicir, naquele momento Santiago era unha cidade
como foi durante casi toda a súa historia, fondamente eclesiástica. Naquele momento había unha presencia importante de unha figura como Martín de Redra ao frente da Igrexa Compostelana. Era unha cidade onde se facían prácticamente 200 misas diarias. Non quero decir que a universidade fora un lugar aparte, pero era un lugar distinto. Polo menos era un lugar distinto, donde había xentes pois, que eran unhas pois, moi de corte eclesiástico, pero había outras que tiñan un corte máis liberal, máis científico, si se quere, falando en palabras de hoxe, máis progresista. En todo este mundo había unha figura perpetuamente presente en Compostela, máis ou menos cercana, que era Eugenio Montero Ríos. Non se entende a historia de Santiago sin Eugenio Montero Ríos nos últimos decenios do século XIX e nos primeiros anos, nos 12, 13 primeiros anos do século XX. Esa é unha figura capital pola importancia que ten el como político que domina prácticamente todo o que pasa en Compostela e o que pasa na universidade. Naquele momento había unha figura dentro do esquema universitario que era unha figura capital, que era a figura do secretario xeral. Eu sempre digo, cando falo desta historia, que os rectores pasaban, pero o secretario xeral sempre era o mesmo. Dende 1875 ata 1913, que se xubila, sempre era secretario xeral o mesmo, salvo en algún momento puntual, un ano, 20 e tantos meses, que deixou de serlo porque foi Alfredo Brañas, por un mal encontro con un rector, pero pouco tempo nada máis, e todo o demais foi o tempo de un señor que se chamaba Augusto Milón. E este señor Augusto Milón Reales, que era de Santiago de Compostela, era un recoñecido masón. E había máis masóns, lóxicamente, dentro do que era a cidade. En historia da arte temos a costumbre que, de decir que as obras as fan os autores. É dicir, entón, neste caso, estaba claro que o autor da traza era Rafael de la Torre Mirón, que era un escultor que chegou a Compostela pois no ano 1900. O autor material, evidentemente, é Rafael de la Torre Mirón, pero el non podía facer o mensaxe que hai aí, sencillamente porque hai tantos datos de carácter universitario, se cita a tantas personas que teñen que ver ca historia da universidade, que eso non é o coñecemento dun artista, senón que é o coñecemento de un secretario xeral. O autor intelectual, logo. O actor, o mentor, o autor intelectual. Entón, aí é cando empezan a xurdir, é onde está a sabiduría masónica, por decirlo de algún xeito, dentro do que é este templo da sabiduría, do que é o salón de actos, do que é o Paraninfo, do que é un lugar para unhas festas minervais. Entón, pois, aí, contestando a esa pregunta, está a historia da arte. A historia da arte, pois, che dá unha serie de claves que interpretando, sabendo esa clave da masonería, que explica as cousas dunha forma distinta. A utilización dos números, ese número 3 que se repite en distintas cousas, o ritmo ternario que é moi dos gustos dos masós. Unha cuestión que é absolutamente clara no que é o Paraninfo. Cada unha das 4 portas e cada unha das 4 ventás que hai ao outro lado, hai a cada lado columnas. Estar entre columnas é unha frase absolutamente masónica, un espacio entre columnas. Esa é unha logia masónica. Entón, non somente eso, hai un tipo de iconografía que é todo dos anxos caídos, que é un tema que ten unha certa connotación satánica que se repite ata 22 veces dentro do Paraninfo. O 22 é un número de totalidade dentro do que é o mundo da masonería. A utilización do 8, que é outro número tamén que figura aí dunha maneira moi clara. É dicir, hai unha cantidad de elementos concretos, e sobre todo a interrelación deses elementos concretos entre sí, que fan do Paraninfo un espacio moi singular, un espacio absolutamente singular dentro do que é o pensamento, a sabiduría, si se quere a filosofía masónica, aplicada a un espacio que vai a ser un salón de actos de carácter universitario. En todo caso, non nos dea todos os detalles porque hai que esperar a ter o libro, non? Vostede dicía que leva un ano traballando e aínda lle queda algún traballo por diante, non? Antes de que o libro vexa a luz. Os libros hoxe en día nunca se sabe cando van a ver a luz, porque é moi complicado hoxe en día publicar un libro. Normalmente van adiantando os seus libros a nivel de conferencias, a nivel de artigos, porque hoxe en día o mundo da edición é un mundo moi complexo. Pode estar un libro en preparación durante moito tempo.
esperemos que o libro do que estamos a falar, de Minerva, a deusa de Compostela, pois poida ser unha realidade no ano 2013, pero todavía lle queda un ano de traballo a este tema. Bueno, pois, para lá, para cando o libro este na rúa, pois poderemos volver a vernos, non? Para que xa nos dé algún detalle máis, porque por hoxe rematouse o noso tempo, xa lle dicía eu que non daba para moito a cousa. Pois nada, moitísimas gracias. Moitísimas grazas. Que vaya ben. Ata aquí chegou este tempo pro Preguntoiro. Sigan vostedes atentos á actualidade a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis información, xa saben, a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí. Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.